semana máis. Este fin de semana vense un dos partidos moi importantes. Estamos falando do Sarriana, un club que opta todo o playoff, ven de facer unha temporada pasada moi boa. Como ves o equipo tras esta semana, tras estes triunfos, unha dinámica positiva? Como ves a plantilla? Vexo ben, a ver, estamos nunha dinámica moi boa. É certo que ven un club que o ano pasado foi a auténtica revelación da terceira. É un club que está traballando moi ben, fichou ben, ten xogadores rápidos de banda, ten xogo combinativo, é un equipo atractivo de ver e a verdade esperamos un partidazo. Ahora coméntanos un pouco o tema, porque sabemos que na zaga defensiva está un pouco sensible, ca lesión de Caraván, sabemos algo que se poida adiantar? Non, a día de hoxe non sabemos nada, fixe unha radiografía, non ten nada roto en principio, pero ten que facer unha resonancia magnética e aí vimos a ver. A verdade é que parece que é unha lesión bastante grave, porque hoxe ainda non daba apoiado, pero bueno, hai outros compañeiros e vamos a intentar. É difícil suplir a Caraván, pero teño confianza total no equipo. Estamos falando dun dos mellores defensas da categoría. Como tes pensado de cara ás vindeiras semanas ou incluso meses da súa lesión? Bueno, non temos pensado, temos moita confianza nos xogadores que poden xogar aí, tanto Landeira, como Ander, como Brais Vidal, como Elías, temos xogadores que poden xogar aí sin problema ningún. Temos tamén a baixa de Juanín, que é moi importante, mas estamos suplindo. Así que, bueno, hai que rezar porque isto non vai a máis, pero, bueno, polo demais, vamos a intentar que isto pase desapercibido o máximo posible. Falando de Juanín, estamos falando de que debe estar xa na recta final da lesión. Como o ves? O vexo ben, o vexo animado, vexo con ganas de volver, pero bueno, hai que ter cautela porque ao final é un oso, aunque sexa un oso pequeniño, é un oso que rompeu e iso ten que cicatrizar e non podemos ir para atrás. Pero bueno, o vexo con moitas ganas e moita hambre, que é importante. Xa falando de xogadores que están recuperados, Vilariño, que xa foi a primeira convocatoria, como ves esta semana de Vilariño e si contas que poida ter posibilidade de minutos? Pode ter minutos, a verdade é que nos está sorprendendo para ben, dado que Manu casi leva 8 ou 9 meses sin entrenar 3 semanas seguidas como leva ahora, entonces bueno, está moi ben, a verdade, para todo ese tempo que tuvo de inactividade, é unha alegría, a verdade, pode entrar como pode entrar calquer outro. Moitas gracias. A ti.